paixón e entrega. É unha historia de esforzo, de amor por unha meta que parece lonxana, pero que se leva dentro dende o primeiro día. Imaginad unha deportista que dende pequena adestra cada día, baixo o sol, a choiva ou o frío. Do mesmo xeito o viticultor madruga cando ninguén o ve. Coida cada detalle, enfronta cansanzo, o clima, a incerteza e segue adiante. Así é o viticultor en Valdeorras. Coida a viña ano tras ano, poda, agarda a choiva xusta, esquiva xeadas, pragas, pedrazo, sabe que cada tempada é única e que só con paciencia chega o froito. Nada se improvisa, cada poda, como cada palada na auga, conta. Cada vendimia, como cada adestramento, é unha promesa ao futuro. Son investimentos silenciosos, pero decisivos. Todo suma, todo importa. O viño, como o corpo dunha deportista, fórmase co tempo. Non abonda coa terra ou coa variedade, fai falta técnica, coñecemento e, sobre todo, resistencia. Non se pode forzar o ciclo da vida, igual que non se pode forzar a madurez dun atleta. O tempo é o noso mellor aliado. O obxectivo non é facer un viño correcto, é facer un viño memorable.